ainda que na distancia, pero bueno, podemos vernos un pouco e iso é importante que podamos estar hoxe aquí. A xornada de igualdade e educación dende Foampas a facemos con moito cariño, creemos que son xornadas moi necesarias e máis nestos tempos que hai moito rebrote de situaciones entre adolescentes, de conductas non desexables, sobre todo para as nenas, e como familias preocúpanos. Hoxe nos acompaña María Luisa Abad, que é licenciada en Pedagogía pola Universidade de Barcelona, mestra en Educación Infantil e Primaria e asesora de formación permanente durante 9 anos no CEFORE, orientadora nos institutos Paz Andrade de Vigo e Menéndez Pidal na ETA na Coruña, premio da Consellería de Educación e Ordenación Universitaria en proxectos e experiencias de promoción de conductas tolerantes ou mellora da convivencia co traballo, premio da Consellería de Educación e Ordenación Universitaria e Innovación Educativa sobre temas transversais de educación para a paz e multiculturalidade. Premio Rosalía de Castro a experiencias pedagóxicas pola Unidade Didáctica Rosalía Transgresora e relatora habitual sobre temas de igualdade en centros de formación do profesorado. Autora de diferentes publicacións, é unha persoa moi cercana e a que temos moitísimo cariño e un referente para todas nós. E con ela está Amada Trabadías, licenciouse en Socioloxía e Ciencias Políticas na Universidade Complutense de Madrid. Dende o ano 1977 é profesora da Universidade de Vigo, docente de Socioloxía da Educación na Facultade de Ciencias da Educación no campus de Pontevedra, nos graus de Educación Infantil e Primaria. Leva 30 anos participando en numerosas e diversas actividades de formación en materia de igualdade e xénero. Mestrados universitarios da Universidade de Vigo e da Coruña, cursos na CEFORE e na EGAP, elaboración de materiais didácticos e documentación para publicacións, así como participando en conferencias e coloquios dirixidos a todo tipo de público. Relatora en moitos congresos en cursos en materia de igualdade e xénero, colaboradora de diversos medios de comunicación, investigadora en proxectos da Cátedra Feminista da Universidade de Vigo, coautora da primeira diagnose da igualdade na Universidade de Vigo, e das bases para o diseño do primeiro Plan de Igualdade da Universidade de Vigo. Colabora coa Consellería da Muller no Concello de Vigo. Froito deste traballo ten diversas publicacións, a máis recente e coñecida é Ámame, pensar o amor do século XXI, publicada por Galaxia e traducida para o castelán co título Amarte, na editorial da Catarata. Ensayo en coautoría con Xis Oliveira. Dúas grandes mulleres das que seguramente vamos a aprender moitísimo, moitísimo. Tomaremos notas e estaremos concentradas para que esta xornada sexa productiva, sobre todo para as familias, que temos un reto moi grande na coeducación. Non podemos baixar a guardia e temos que estar todos os días tomando notas para poder facer ese traballo. E nos acompañan como intérpretes de lengua de signos Laura Domínguez e Noelia Sánchez. Benvidas e moitas gracias polo vosso traballo que axuda moito a convivencia. Adiante, é un placer presentaros. Saludamos. Bueno, moitísimas grazas por ternos invitado. Tanto Amada como eu estamos moi contentas, un pouco tristes porque por mor da pandemia temos que estar así un pouco aloxadas, parece que estamos máis perto, pero estamos en diferentes planos e bueno, para nós sería un placer estar con vos en presenza. E pedimos perdón porque non somos así moi duchas nas tecnoloxías e inda que levamos xa un tempiño ahora con Óscar, a quen lle damos as gracias a ir preparando para que todo vaya saindo ben, porque temos un PowerPoint que presentamos, que fixemos con moitísimo cariño, e temos tamén previsto unha serie de vídeos pequenechiños, pero que van a ilustrar bastante o que os imos ir comentando. E, bueno, pedimos desculpas anticipadas se tardamos un pouco. A estrategia que vamos a facer é que, mentras unha está fuchicando a outra, sigue falando para que non perdamos moitísimo tempo. Eu son Luisa Abad, como decía Bertila, e, bueno, encantada de estar con vos. Bueno, pois igualmente, boa tarde e, bueno, fainos moita ilusión colaborar coa Federación de AMPAs de Vigo porque, bueno, é un referente en Galicia
e é un referente que estáis sempre aí traballando por estes temas e temas da comunidade educativa que son fundamentais neste momento. Así que, bueno, xa non lle vamos dar máis preámbulo e vamos comezar co tema de hoxe, que poderíamos, de alguna forma, titular como nos converten ou como nos convertemos en homes e mulleres, non? Bueno, eu antes de nada quería decir que habitualmente, eu creo que a meirande parte das persoas pensamos que educamos aos nosos fillos e fillas, aos nosos alumnas e alumnos en igualdade, que non facemos distinción. Isto é algo que está absolutamente comprobado, totalmente comprobado nas investigacións que se levaron a cabo, que o plano de diferenciación que facemos no trato, nas expectativas, nas formas de educar, é moi diferente e non somos conscientes. En un caso non somos conscientes e en outro tendemos a permitir que vayamos, digamos, reproducindo aquelas formas de ser e de estar no mundo que consideramos normais, precisamente porque están normalizadas. E entonces o que nos ten que dar claro como punto de partida é que no que respecta a educación pensamos que tratamos en igualdade, pero non o estamos facendo. E é precisamente ese o punto de partida e de alguna forma tamén aquelo que nos vai permitir modificar precisamente os nosos comportamentos e as nosas conductas. Eu quería comezar precisamente antes de que empece todo, nese punto no que estamos esperando a chegada dunha criatura. Cando estamos agardando pola criatura, creemos que queremos saber se vai ser neno ou nena. Queremos saber se vai ser neno ou nena e por unha razón moi importante, porque os modelos de masculino e femenino na nosa sociedade son modelos que se incorporan á nosa psique dunha forma moi temperá e dunha forma moi profunda, precisamente a través das relacións familiares. Entón, xa antes de que esa criatura chegue ao mundo, xa estamos pensando no seu nome, pois no caso das nenas, o mellor un nome que soe exótico, doce, que soe femenino de alguna forma, que nos evoque unhas certas características de alegría ou de dozura. Mentras que, ao mellor, cando pensamos nun nome para un cativo, pensamos en algo que soe, como un pouco máis de fortaleza, de esas características que atribuímos máis aos homes, que sone viril, de alguma maneira, un nome que sone así, curto, probablemente, Cando topamos cunha muller embarazada, sea quen se atope, é moi frecuente que se lle pregunte vai ser neno ou vai ser nena? E isto tamén é porque eso nos vai preparando a esa muller que está esperando a súa contorna e tamén aos demais, nos vai preparando a nunhas expectativas, nun plano no que pensamos que esas criaturas van ser diferentes en función de que ser nenos ou nenas, senón non o preguntaríamos con tanto interese, Entonces, en ese momento empezamos ao mellor a regalar ou a mercar cousas, roupas, xoguetes de peluche, adornos para o cuarto, ou incluso pintar o cuarto onde van dormir esas criaturas, e xa tamén o facemos pensando en se vai ser un neno e unha nena, e mergullámolos en ese mundo rosa, ese mundo de caramelo, ese mundo de nubes de algodón, ese mundo de fantasía e de tenrura que ten que ver con eses elementos que consideramos propios do mundo femenino e a eles nun mundo azul, nun mundo moito máis activo, moito máis de iniciativa, de xogos que teñen que ver co instrumental, que teñen que ver co mundo externo doméstico, mentras que nas nenas todo vai estar vinculado ao mundo do cuidado, ao mundo doméstico. Estas diapositivas o que pretenden é dar precisamente esa atmosfera, E xa preparamos nese momento a esa criatura, estamos lle mandando mensaxes que esa criatura vai pouco a pouco a ir asimilando, pero non só a criatura vai ir asimilando, é que se o facemos é porque nos queremos que esa criatura se vaya acomodando ao que a sociedade espera del e a través da familia e das persoas que o rodean. E unha vez que esa criatura chega ao mundo, parece que se poñen en marcha, se desencadean con máis forza aínda un montón de mecanismos
de elementos que van conxugarse, ainda que non sea dunha forma absolutamente consciente e voluntaria, van a conxugar para mandar esa mesma mensaxe repetida e repetida e permanente e constante, non? En ese sentido, pois, esas mensaxes están na familia e teñen que ver con como nos comportamos con esas criaturas, ainda que nos pareza incrible e probablemente non teríamos reparado se non se chega a investigar isto en experimentos, pensaríamos que nos dá igual que sea un neno ou unha nena, non? Que os tratamos igual. Pois non, mesmo bebés sendo absolutamente bebés de berce, bebés de colo, pois os tratamos de forma diferente. Coas nenas, as nenas se lle dá máis alumiños, se lles fala como máis de forma máis cantarina e doce, máis tenra, se xoga con elas con máis delicadeza. Coas criaturas de sexo masculino xogamos tamén de xeito temperá, cando son bebés de meses, xogamos con eles dunha forma, non digo brusca, pero sí máis activa. Si esas cóxegas son máis intensas, si esos saltos ao aire son máis frecuentes, si esos xogos a cabaliño tamén son máis activos, non? Máis físicos, máis potentes. E iso porque estamos proxectando neles o noso desexo, a través do que espera a sociedade, de que eles sexan máis fortes, máis resistentes, máis autónomos, máis capaces, con máis iniciativa. E delas desexamos, esperamos, que sean sobre todo máis doces, máis lindas, non? Máis agarimosas. Entón, sin darmonos conta, vamos facendo ese tipo de expectativas. E non queda aí, o sea, bueno, tamén, aparte desas, as criaturas van facendo o seu mundo de códigos, ao mirarnos a nós, ainda que non falen, o sea, antes de poder utilizar a palabra, cando ven homes e mulleres, mozos e mozas, ao seu redor, nenos e nenas máis grandes, ven como hai códigos de cores diferentes, ven como as mulleres visten con cores distintas, de alegres, ven como se pintan os beizos, como os levo ahora pintados, os peiteados son diferentes, os perfumes, as maquillaxes, e mesmo tamén o ton de voz, a modulación da voz, a sexualidade. Entón, eses códigos xa van quedando impresos tamén dunha forma anterior mesmo á linguaxe, moi anterior a que eles identifiquen, que iso vai suceder máis adiante, dun sexo ou do outro, sí que van interiorizando códigos diferenciados de homes e mulleres. Estaríamos a falar do xénero, que sería unha construción social que vai por riba do sexo co que se nace, non? E temos un vídeo que podemos poñer agora, mientras se queres explicas un poquinho o que é o xénero. Si, vou intentando facelo, a ver se é posible. Decíamos que precisamente o xénero é algo cultural, é algo que se construye históricamente, é algo que vai depender, ese código vai depender da sociedade concreta, o sea, nunhas sociedades os códigos son máis estrictos para homes e para mulleres que noutras. Tamén vai depender da idade das persoas, para homes e para mulleres non é igual comportarse dunha forma ou doutra en función da idade, en función incluso da etnia, ou da súa clase social. Todas esas son variacións que teñen que ver e que nos indican que precisamente é algo cultural, que é algo aprendido, que é algo que non ven no noso código xenético. O sexo sí, pero o xénero non. O xénero se construye histórica e culturalmente. Ben, pois poñemos o vídeo, entonces. Pink or blue? Pink or blue? Pink or blue? Go. He goes for blue with robots on. Baby goes for pink, no robots on. Baby goes for pink with flowers on. Baby goes for blue, no flowers on. Little pink picks a daisy chain. Great. Little blue picks a daisy chain. Gay. Little blue climbs a tree. Strong boy. Little pink climbs a tree. Tomboy. Pink falls down. Pink is given more hugs. Pink tears aloud. Blue tears with manner. Grows from bollocks. Toughen up. Don't be such a girl, blue. Now blue hair is cut short.
Pink hair is let long. Pink is given toy dolls. Blue is given toy guns. Pink is told to be cute. Blue is told to be bigger. Pink shoes, no grip. Blue shoes, no glitter. Now blue legs start growing hair and pink legs start growing hair. Blue is told it's manly, pink is told to shave hairs. Blue is shown as blood in action films, fights, pride. Pink starts bleeding every man told blood. Shame, hide. Pink discovers lust, wrong. Blue discovers lust, nice. Now blue is called a player, but pink is called a skep. Pink is told they glow, but blue is told they sweat. Blue is told they wank, pink is told they sin. Or blue is called a pussy, pink is called a bitch. Now pink is told to be a lady, do not spit, swear, smell. Blue is told to be a man, do not cry or ask for help. Blue is told to man up, pink is told to make up. Blue is told to stay strong, pink is told to stay young. Blue is told to get rich, pink is told to want kids. Blue is told they mansplain, pink is told they gossip. Blue is told their bosses, pink is told they're bossy. Blue is given breakdowns, pink is given Botox. Cunnilingus is censored more than rape scenes or blowjobs. Blue is told, this makes a man. Pink is told, this makes a girl. Babies born in naked flesh. Welcome to the world. Ben, como vos dicíamos, non é unha cuestión de diferencia sexual. As bebés son como dúas pinguiñas de agua. Ningún é máis, ningún bebé é diferente polo sexo en canto a necesidades de agarimo, de tenrura, de cuidado. Estáse vindo por fondo. Rosa. O azul. Espera, un momentiño que temos un problema aquí técnico. Sí, que non pechamos isto. Bueno, vou seguir falando mentre Sí. Luisa fai o... Intento- Te dixen que pecharas completamente esa pestaña, non? Se echas a pestaña, arriba as pestañas así. Vamos para azul. Non podo aquí. Bueno, sigo comentando este asunto de que as criaturas nacen como pinguiñas de agua, pero somos nós quenes facemos esas diferencias. E facemos esas diferencias nas expectativas e tamén... Azul coge una margarita. Non, vou a pegar. Espera, que non me echan aquí. Azul se sube un árbol, todo Echa mal. rosa e azul. Pechado. Pues, ahora sí, non? Sí, ahora parece que sí. Ben, entonces, pues eso, que esas diferencias que pode parecer que son, bueno, que son pequenas tonterías, que ao final eso non vai importar, que ao final as persoas se desenvolven e no futuro teñen moito tempo, que eso son, bueno, pues son ricuras. Cando unha neniña ven e se achega e te trae unha floriña e, bueno, pues a mellor se lle reforza máis ese comportamento mimoso, ese comportamento, ao mellor incluso chora, sin demasiada necesidade, e non se lle castiga, como se lle... Non é que ao neno se lle vai andar unhas chaparretas, ni nada, pero sí, ao mellor, se insiste en ser choromiqueiro, pues se lle vai decir pois un neno non debe chorar e debe ser forte e veña, non chores por eso. Entón, son comportamentos que, en un lado, vamos a estimular e por outro, vamos a, digamos, a non estimular ou, se non chegamos a castigar moito, si polo menos a tratar de que non se repitan. Porque o que queremos é que as criaturas tamén se acomoden a eses patróns que consideramos normales. Os estereotipos son moi potentes, precisamente porque nos informan das diferencias e permiten tamén establecer todas esas expectativas sobre as criaturas. Se ten comprobado, por exemplo, noutro experimento, como si creemos que unha nena, que un bebé é nena e chora, tendemos a atribuir ese pranto á necesidade de aloumiños, a que se cadra lle está a pasar algo, non? E está maliña ou lle pasa algo e necesitamos mimala. Mentres que se sentimos chorar a unha criatura, sendo a mesma criatura e pensamos que é un bebé de sexo masculino, tendemos a pensar que está enfadado, que é unha expresión de ira. E entón, hai distinta resposta de comportamento tamén por parte das persoas adultas. En que consiste esa resposta? Pois que se pensamos que unha criatura pois está a pasar mal e necesita aloumiños, vamos os dar.
Pero se creemos que está enfadado, pois probablemente o deixemos chorar e non reciba a mesma tenrura nin a mesma atención. Isto é algo que se ten demostrado non só nos ámbitos de atención familiar, sino tamén nos ámbitos que van máis alá da familia. É dicir, que facendo este experimento de presentar unha criatura a persoas adultas simplemente vestindo de rosa ou vestindo de azul ou dicíndolle que se chama María ou que se chama Manuel, pois observamos que lle pedimos ás persoas adultas que describan esta criatura, si pensan que é nena, van decir que é doce, van decir que é bonitiña, van decir que é delicada, mentras que si pensan que é un neno, van decir que é forte, que parece robusto, que ten un mentón marcado xa como neno, que ten cara de neno, e é absolutamente o mesmo bebé. Pero o que cambian son as expectativas das persoas adultas. E isto que pensamos que non ten ninguna importancia, que absolutamente non ten ninguna importancia, sí que a vai ter, porque isto se vai repetir como patrón, evidentemente, en relación a comportamentos cada vez distintos según a idade, e vai revertir en crear persoas cunha personalidade diferente, crear seres humanos que no caso das nenas vanse sentir reforzadas en uns aspectos como é o do cuidado, como é o da beleza, como é o de agradar, mentres que no caso dos nenos vanse sentir reforzados, estimulados, conducidos a comportarse como machotiños, a ser independentes, autónomos, a lograr as metas sin axuda. As nenas, en cambio, van ser máis axudadas, se o piden, se un neno pide axuda, se lle dirá intenta o ti, en fin, todos unha cantidade de comportamentos que están constantemente estimulando nese mismo sentido, tanto por parte das persoas que o tenden no contexto familiar, como máis alá dese contexto, tamén nas escolas, por suposto, tamén entre iguais, no seu grupo de amigos e de amigas, tamén xa interiorizadas certo tipo de expectativas, isto vai ir repetindo e repetindo. Entón, tiñamos aí unha transparencia. Estamos tendo problemas Bueno, tiñamos para aí... cargar o PowerPoint, estamos tendo problemas, non o podemos cargar, non sei por qué, non nos carga. Bueno, seguiremos entón. Unha pena. Tiñamos aí precisamente, bueno, pois esa idea de como eses experimentos que se facían coas criaturas van permitir facer estas afirmacións, non? Que non é algo natural, sino que é algo aprendido e que vai conducir as nenas a desenvolver moito máis características que tendan á dependencia, que tendan a ser obedientes, que tendan a querer agradar en todo momento, o que Amelia Valcárcel chama a lei do agrado, mentres que nos nenos vamos tender sempre a estimular esa independencia, esa autonomía, esa capacidade autónoma, ese incluso o que se chama unha castración emocional, no sentido de que a un neno se lle vai pedir que oculte os seus sentimentos aqueles que podan indicar que ten un comportamento afeminado ou por considerarlo débil, inapropiado para un neno. Así que, dende moi pequeniños, os nenos lles decimos que chorar non é de homes, lles decimos que chorar choran as nenas, e eles van aprendendo que o último, o fundamental na súa vida é non ser como unha nena, non parecerse unha nena, porque eso está moi castigado. Teñen, polo tanto, que desenvolver aquilo que negue os seus componentes de feminidade. Así que estamos facendo que crezan como individuos mancados para expresar emocións e sentimentos, especialmente aqueles sentimentos e aquelas emocións que podan expresar certo grado de dependencia, de vulnerabilidade, de tenrura, mentres que non se lles rifa, ni se lles estimula a deixar de expresar, por exemplo, enfado, ira, porque precisamente eso de alguma forma foi xa aprendido desde o mesmo berce, como decía antes, non? Aprenden a que a un neno lla cae o de chorar por enfado, non lla cae o de chorar por debilidade ou por necesidades. Por fin se ve a transparencia? Por fin parece que sí, ¿no? Sí. Bueno, pois xa vemos aí eses estereotipos, non? Como estarían asignados nun continuo. A ver, isto non é
Sí que estamos falando de modelos binarios ou bipolares, pero claro, entre polos hai unha distancia, non? Nun lado temos un e noutro outro, pero evidentemente hai un continuo que o relaciona. Entón estamos aí facendo tamén unha presentación tamén bipolar, non? Non quere decir que un home non sea tenro nunca, ou que unha muller non poda ser forte nunca. Son precisamente esas visións estereotipadas, é dicir, a propia palabra o indica, non? Esas visións marcadas precisamente por un reduccionismo que fai que das mulleres ou do mundo feminino pois estemos a falar de tenrura, de afectividade, de dependencia cos demais, de interdependencia, porque eso ten que ver coa socialización moi temperal tamén na infancia. As nenas crecen sin ter necesidade de cortar, de negar a súa dependencia cos demais seres de referencia, en concreto, pois con aquelas persoas que a coidaron. Especialmente nos nenos teñen que aprender precisamente a desprenderse para ser autónomos, para ser eses individuos independentes, autónomos, competitivos, con poder, con dominio, pois teñen que precisamente cortar simbólicamente esa dependencia da nai e mostrarse como individuos independentes, mostrarse como individuos que son fortes, que non choran, que non necesitan expresar eses sentimentos e que non precisan do apoio dos demais. Mentras que as nenas non, así que o ser femenino medra con moita máis fluidez, aínda que recibe a cambio pois ser convertidas precisamente neses seres dependentes e sumisos. Pero para os nenos, supón ese corte e esa falta de fluidez, supón que sí, se lle devolve unha posición de poder na sociedade e, por lo tanto, un premio, pero ao mesmo tempo ese premio vai, é un, digamos, un envoltorio estupendo, pero no medio, no núcleo desa construcción, vai precisamente unha relación moi conflictiva, que é a da negación con todo ese lado feminino que todas as persoas temos, independentemente de que se seamos homes ou mulleres. Por lo tanto, bueno, isto é unha cousa que hai que ter moi en conta, que este modelo bipolar, este modelo de masculino e femenino, é un modelo que nos manca a todas as persoas. As mulleres, porque nos convirte en sumisas e, por tanto, hipotéticamente, en víctimas dunhas relacións de poder, sea cal sea o tipo digamos, de violencia que suframos, pode ser institucional, pode ser da parella, pode ser de quen sea, e os homes, efectivamente, os convirte en seres máis autónomos, pero que viven, digamos, teñen o lastre de non poderse expresar realmente todo o canto desexarían, e iso ten un prezo, o prezo desa castración emocional que tamén se aprende duramente e que tampouco é boa, porque os fai vivir nunha máscara moi difícil de levar, non? Ben, as criaturas, vichedes antes nunha transparencia que puxemos que había como dúas gotiñas de auga, non se distinguen se son nenos ou nenas en principio, sino que son todos os reforzadores sociales que pouquinho a pouco vamos explicándovos, os que producen que estas diferenciacións. Cando nacen son moi semellantes, pero a medida que pasa o tempo van interiorizando dúas maneiras diferentes de estar no mundo, esas maneiras que vos estaba dicindo ora Amada. Mais ou menos todas as persoas estudiosas teñen claro que alrededor dos 2-3 anos xa as criaturas se autoclasifican e dicen, eu son neno como meu pai ou son nena como a miña nai. É dicir, que xa saben que pertencen a unha clase diferente. E, ademais, inician a súa identidade sexual e de xénero en paralelo. O sea, esa conciencia de que son home vai tamén levando en riba esa mochila que vai dicindo Amada de la fuerza, el dominio, mentras que a dela vai levando da sensibilidade, da sumisión, etcétera, etcétera, para xa non repetirmonos, non? É gracioso porque, mentras son pequerrechiños e pequerrechiñas, pois xogan xuntos con moita facilidade. Pero, a medida que van medrando, xa o vemos na educación infantil, que os grupos xa se van, por un lado os nenos, por outra parte as nenas, e xa é moi difícil aos 6 anos encontrar grupos mixtos. Parece como se xa se foran cada quen pasando polo aro de ese xustillo de xénero que a sociedade inteira pois lles produce. Precisamente ese modelo de que estábamos falando, que ten que ver con esa bipolaridade e, por lo tanto,
con esas relacións que hasta ahora foron hexemónicas e únicas, que é o da parella heterosexual con fillos e fillas, non? Entón, claro, aí é onde se aprende, precisamente a través deses modelos, aprendese, decía Luisa, eu son neno como o meu pai, ou son nena como a miña nai. Esta é unha cousa que os está en transformación, unha das moitas cousas que os están en transformación, non só desde o feminismo se está intentando desmontar eses modelos rígidos, esas máscaras que nos colocan para exercer a nosa vida en ese modelo de poder que é o patriarcado, senón que tamén está en cuestión toda esta a partir precisamente da apertura que temos hoxe de outros novos modelos de familia, pois está poñendo en cuestión. E isto é que desde o pensamento máis conservador é o temor que se ten precisamente a que esas criaturas non asimilen eses modelos de xénero tan rígidos e que tan ben teñen sustentado a sociedade tal como a coñecemos, nese modelo patriarcal, moi fortemente atado. Claro, isto evidentemente é un punto crítico, estamos efectivamente nun punto crítico na desmontaxe destes modelos, non? Aí temos esta transparencia, non? Esas consideracións xerais, pois o proceso de identidade sexual e de xénero é básico para a construcción da personalidade, pois polo que vos viñamos dicindo, porque se interioriza tanto a identidade personal de quen eu son no mundo, non? Pero vai totalmente vinculado a quen eu son en relación coa miña posición de xénero, coa aprendizaxe de xénero. Esa construcción sexo-xénero na sociedade é algo fundamental, que se aprende moito antes que outro tipo de identidades. Os seres humanos temos moitas identidades. Podemos dicir que temos unha identidade de xénero, podemos ter unha identidade étnica, temos unha identidade en relación coa idade que temos en cada momento, podemos ter unha identidade en relación a si somos migrantes ou do país, podemos ter identidades como galegas ou como o que sea. Hai moitas identidades, non? A todas elas nos vinculamos na aprendizaxe e na socialización, pero evidentemente a de xénero é algo que se vincula desde antes de nacer, como expliquei antes, non? Mesmo desde antes de nacer. Desde antes de nacer xa a sociedade xa pon en marcha todas esas expectativas que se están constantemente reforzando, non? Con esa estimulación diferenciada que vos estamos contando, non? E iso daría que o código de xénero, pois, unhas conductas as fai obrigadas para nenas e para nenos, outras fai prohibidas e outras permíteas, máis ou menos. Exactamente. Entonces, o máis marcado nas nenas ten que ser a tenrura e a afectividade. Nos nenos ten que ser a independencia, a forza e o dominio. En cambio, proíbe nas nenas a violencia, non nos gusta nunca unha nena agresiva, unha nena mandona, xa non digamos, a que el dominio non, e unha nena inconformista tampouco non está moi ben vista. Está prohibida. Nos nenos prohibimos, ou proíbe a sociedade, os códigos de xénero que vos decimos. E o facemos sin querer, facémoslo todas as persoas, en maior ou menor grado. Sabe porque todos temos interiorizado o patriarcado de alguma maneira. O primeiro que temos que facer é eso, precisamente. Claro. Analizar que temos eses comportamentos e despois para poder cambiálos, para poder melloralo. Nun neno non se vai a permitir a debilidade, se é feble se van a rir del os propios compañeiros, non se vai a permitir a pasividade nin a sensibilidade, os nenos non choran, se lles di, non? Nas nenas estaría permitida a sumisión, a pasividade, a dependencia, a inestabilidade emocional e en eles se permite a agresividade, non se castiga a agresividade dos nenos, porque os nenos supón que son así, e tampouco a competitividade, non só se permite, sino que moitas veces se estimula. Aí tendes unha imaxe de Nuria Pompeya que nos encanta, que coa mesma actitude un neno e unha nena chegan chorando a un banco do parque en que están as súas persoas de referencia, seguramente as súas nais de apego, o neno di, exactamente igual que a nena, pero o comportamento de unha nai e outra non é o mismo. A nai do neno lle di, anda valente, os homes non choran, e a da nena lle di, miña ruliña que lle fixeron a miña pequerrechiña. Recibe agarimo, por tanto, porque temos esa interpretación que decíamos antes. Pensamos que efectivamente está a doer e necesita protección, necesita agarimo, necesita consolo. E un neno non hai que consolalo demasiado porque temos que serar nei, precisamente que sea forte, que aguante. E iso, bueno, é unha aprendizaxe dolorosa. Ben, tiñamos ahora un vídeo, pero vamos a pasar, porque visto que nos dá tantos problemas, entrar e salir e volver, vamos a tirar un pouco a É un vídeo moi coñecido que era dun anuncio, precisamente dunha publicidade,
que os nenos e as nenas, as criaturas, imitan o que ven. O sea, non só lle trasladamos expectativas, cando facemos de xeito consciente ou inconsciente ou deliberadamente, somos conscientes que estamos a chamar a atención por algo, ¿no? Como todo eso permitido, todo eso obrigado, todo eso, ese cadro de códigos que vimos de ver, sino que dun xeito inconsciente e sin darmonos conta, nos facemos cousas. Estamos constantemente facendo cousas. As criaturas teñen os ollos así de grandes. Se quixéramos pintar unha criatura, unhas orellas enormes, os ollos enormes. Amada, vou facer unha proposta. Se podemos, os vemos ademais todos xuntos ao final, porque son cortiños. Xa salimos e os vemos todos, porque senón é un rollo, porque a miña hora non me entraba o power e estaba sufrindo. Eu tamén, porque estou aquí, estou vendo aí para Isa, eu tamén perdo o fío. Entón, si poñémolos ao final. Entonces, bueno, pues eso, que non somos modelo. As persoas adultas, cada quen, digamos, no papel de referencia que teña para a criatura, as mamás, os papás, as tías, aboas, as vecinas, todo o mundo, os profes, son eses modelos de referencia. E as criaturas tenden a imitar, ¿no? Precisamente. E nós, o que facemos tamén, estamos mandando mensaxes tan fortes como cando o facemos explícitamente. Por lo tanto, temos que revisar non só as expectativas e todo eso que explicamos aí un momento, senón que temos que revisar tamén o noso propio comportamento en tanto o que somos, como nos manifestamos, as cousas que facemos. Ben, entonces, dos reforzadores deste código de xénero tan potente na sociedade, unha das cousas principales son os xogos e os xoguetes, non? Que desde edades moi temperás poñemos nas mans das criaturas. Decíamos que as criaturas xogan a imitar as persoas adultas, de aí que os obxetos son un pouco imitadores da realidade en miniatura, non? Unha boneca, un boneco, pois sería un bebé. Un coche en miniatura, pois tamén estaría indicando un pouco o coche grande no que vamos despois, no autobús, no coche que conducimos, non? E a través destes xogos, pois van interiorizando os mandatos e as atribucións que ten a sociedade, non? Os mandatos serían aquelas cousas que lle están prohibidas, como vimos no código de xénero que acabamos de ver, e as atribucións serían aquelas cousas que son obrigas, que teñen que facer. O sea que precisamente, bueno, pues aí sí vemos esas diferencias con todos esos exemplos que estamos tratando de aclarar, ¿no? E as nenas, pues eso, teñen obrigas e os nenos teñen unhas obrigas e teñen unhas prohibicións, aquelas barreiras que non poden traspasar. Os tipos de xogos están moi analizados, a que xogan as nenas e a que xogan os nenos, non? Por isto que decíamos de que van imitando o que van vendo. Entón, os xogos das nenas tenden a ser moitos máis sedentarios, de roles, de imitacións, rítmicos, repetitivos, de actividade lóxica, mentras que os nenos xa son xogos máis de acción, deportivos, de persecución, de loita, de forza e de construción, mecanos, arquitecturas. Claro, cada un destes xogos desenvolven cousas diferentes, porque as características que desenvolven nas nenas estes xogos máis sedentarios é, pois, que son como son as actitudes, a docilidade, a sumisión, o ritmo, o conformismo, porque teñen unhas características, non? Eses xogos que son tranquilos, son espazos máis reducidos, e as nenas tenden máis a organizar os xogos. Os nenos é unha organización máis imperfecta, porque como fan en espacios máis grandes, como son máis competitivos, pois teñen esa menos organización que os das nenas. O dos nenos, pois desenvolve o protagonismo, esa salida ao mundo exterior, non hai máis que ver os patios de recreo de moitos centros, non? Como os nenos ocupan o espacio central, moitas veces xogando a fútbol, e mentras as nenas están agachadiñas polas esquinas. Os nenos fomentan co xogo a competitividade, as habilidades físicas, a agresividade e a seguridade. É dicir... E iso, claro, é o contraste entre o mundo público e o mundo privado. Nos educan para que interioricemos as capacidades, as destrezas, as habilidades, o modo de ser necesario para que logo, cando sexamos máis maiores e nos vayamos convertendo en persoas adultas, vivamos neses mundos sin que nos supoña unha merma enorme. O sea, o proceso de socialización precisamente para os individuos consiste en habilitar de forma precoz, o sea, antes de que suceda, aquelas características que van ser necesarias para o que nos espera, o que nos agarda cando sexamos adultas. Que se agarda a muller?
que sea unha excelente cuidadora, que non pida nada a cambio, como dicen na propaganda do Corte Inglés, esta do último día da nai, non? Que se queixe cero e que este sempre disposta e entregada. E nos homes non son estas as características, porque iso non lles permitiría competir no mundo exterior e gañar máis cartos e ser vos proveedores. Entón, temos que educar outras habilidades, outras formas de estar no mundo, outro xeito de ser. Esa dualidade ten que ver co mundo público e co mundo doméstico. E é unha dualidade que hoxe en día, obviamente, non fai falta que repitamos, que é unha dualidade que ten moitísimo costo, tanto para homes como para mulleres, porque temos que ir cada vez máis, estamos indo, as mulleres xa demos moitos pasos en este sentido, de tratar de competir tamén no mundo público, tratar de estar no mundo público sin que nos asoballen demasiado. Entón, claro, pues, a veces a nosa vinculación ao cuidado e a nosa socialización nestas características supón un lastre. Pero nos non queremos velo como un lastre, justamente o que reivindicamos desde a nosa posición é que hai que ensinarlle tamén na escola as criaturas todas a coidar, a facerse cargo dos demais, a ser responsables dos demais, porque os modelos éticos de como somos homes e mulleres tamén se aprenden xogando. Todas estas características que acaba de escribir Luísa teñen que ver coa adquisición de modelos éticos que nos conducen na vida. Entón, as nenas, ao estar precisamente vinculadas a ese xogo simbólico de monecas, do mundo interior, a falar moito coas outras nenas, a partir dos 6 anos que xa non quere xogar con nenos, cada ovella ca súa parella, pois entón van aprendendo e socializando todo eso. E os nenos, o modelo alternativo, que é outro. Pois isto se aprende neses xogos que decía Luísa, os xogos de reglas, de normas, onde hai unhas normas que hai que cumplir. Entón, as criaturas, se son nenos, van aprendendo cada vez máis que o moral, o que está ben, é cumprir as normas, porque xogaron moito neste plano. As nenas van aprender que o que está ben e o que se debe facer é aquilo que é bo para os outros. Entón, as éticas que se desenvolven son diferentes. Unha é unha ética normativa e a outra é unha ética relacional, que vai pesar moito tamén logo no mundo adulto, porque nos vamos conducir pola vida tamén nos nosos traballos de forma moi diferente. E nas mulleres, por exemplo, ese tema que se di, non é que para as mulleres é un conflito e teñen que elegir entre progresar no traballo e a casa. Claro, como non van? Se está grabado a lume nas mulleres que o máis importante para elas é ese vínculo relacional cos outros, ese facerse cargo dos demais, ese cuidar da súa familia nun plano máis inmediato. Por tanto, o que hai que facer non é que as nenas sean, non é abandonar o mundo rosa, para entendernos, utilizando a metáfora das cores, non é abandonar, que todo o mundo abandone o mundo rosa, entón quen coida? Non se trata de eso. Trátase de que as cores se mesturen. Trátase de que todos podamos coidar. E de ensinarlle, porque a escola é unha gran protagonista histórica de desvalorizar, de non recoñecer o traballo de cuidado no mundo, porque a escola está deseñada desde o modelo androcéntrico, desde o traballo no público, desde a vida pública, a cidadanía, o traballo asalariado, etc. E nunca ten incorporado, bueno, desde os modelos mixtos, non coeducativos, mixtos, non ten incorporado nada do mundo femenino. Cando os modelos non eran mixtos, as nenas se ensinaba labores e puericultura e non sei que, isto desapareceu. E desapareceu. Parece que ahora xa non hai que cuidar de ninguén ni nada. Entón, a mensaxe que se está mandando por parte da escola é que eso non é importante para ninguén e é unha falsidade. Eso é fundamental, porque o apego e o cuidado é o sostén da vida. Entón, nós o que reivindicamos é que esa pluralidade de mundos ten que empezar a mesturarse desde o respeto. Para non ser medias persoas. Exacto, para non ser persoas a medias. Para non ser persoas a medias, que despois nos pasa despois con os mitos del amor romántico, que andamos sendo medias laranxas buscando outra media laranxa, non? E así, para ser competentes, autónomas e cuidadoras, todas e todos nós. Vale, mirade, vamos a entrar un poquinho nos xoguetes que lles ofrecemos, e eu hai uns anos fixe unha enquisa entre as familias de Vigo, era un curso que facíamos, e pedinlles, por favor, que me escribiran que xoguetes lle regalarían a unha criatura de 7 ou 8 anos que era invitada o seu fillo ou a filla a un aniversario, non? E isto foron as conclusións que sacamos. Mirade, para as nenas, aquelas nais, eran todas nais, escollían boneca con accesorios, construcións, películas, cociniñas, peluches recortables, pinturas, estoxo de maquillaxe e disfraces. Mentres que para os nenos
escollían maquinitas, patíns, coches, bonecos transformables, xogos de damas, bicis, gafas de buceo, chándal e balón fútbol ou básquet. Isto nos dá clarísimamente unha idea, porque está sacado das familias que temos ao lado, de como poñemos nas mans dos nenos e as nenas xoguetes diferentes para seguir reforzando todo isto que vimos contándovos, non? A esta altura tamén queríamos facer un par de reflexións e é que as nosas criaturas, isto un pouco a marxe deste que vimos contando, pero non nos queremos extraer, xa que estamos falando de xoguetes, e é que as criaturas teñen exceso de xoguetes. Mirade esa cariña, se podedes ver, desa nena sepultada entre xoguetes, non? E é que moitas veces, e isto é unha consideración tamén sociolóxica, consideranse xoguetes tranquilizantes aqueles que se mercan por caprichos repentinos, por exemplo, que teñen as criaturas que entran no centro comercial e para que non nos den a lata, pois veña, les compramos un xoguete. Eu creo que estas actitudes temos que ir, nada, simplemente para que reflexionemos nelas. Ten que ver na liña de como sustituímos o ser polo ter, non? Que ten que ver con como educamos actualmente, ¿no? E tamén con esa proposta que tamén engancha completamente co que queremos decir, que a de respeto, e nese respeto, e nese cuidado, ¿no? Está cuidar do planeta. Ese exceso de consumo, o único que nos leva é a agotar recursos de forma absolutamente estúpida e irracional. E no modelo de cuidado que nos pretendemos poñer en valor, pois isto tamén entra, claro que sí. Vale, mirade que da selección aquela que fixemos, poderíamos ver, non? Si hai xoguetes sexistas, eu creo que non, e se os xoguetes son sexistas ou non, e nós pensamos que non hai xoguetes sexistas, senón que é sexista o uso que se pode facer deles, porque todos os nenos e todas as nenas que sexan xoguetes polivalentes, poder manexarlo. Mirade, moitas veces vemos as criaturas que están felices xogando con unha caixa toda a tarde e a transforman e tamén ora me brazo, e ora entro dentro e ora arrastro, e ora é un barco, e ora un tren, e ora despois é unha ponte, é dicir, que eso é o maravilloso, non? Entonces, vos xogade moito con eles, nunca estades máis perto deles que cando estades xogando xuntos, eles se van a acordar toda a vida de como xogaban con papá e con mamá, e canto máis simples sexan os xoguetes que lles poñemos nas súas mans, moitísimo mellor, moitas veces. E recordade que todas e todos podemos xogar a todo. E non limitemos nunca as posibilidades dos nosos fillos e fillas, por que non mercarlle unha boneca a un neno, ou unha comba igual, a un neno non comprarlle unha Barbie non creo que lle temos que comprar a ninguén, nin ao neno nin a nena, porque é un prototipo de... Bueno, a escoitaba esta tarde a publicidade das Barbies do Corte Inglés, que xa están aí para que compremos a xoguetes con anticipación, e dicía, Barbie, que quieres ser? Dice, pues quiero ser médica, dice ahora Barbie, pero, atención, Barbie quiere ser médica, pero sigue siendo Barbie, sigue siendo, o preocupación más importante de Barbie es estar delgada, ser atractiva y ser sexy. De feito, si Barbie fuera real, no podría andar, tendría que andar a 4 patas, porque no podría. As medidas non son anatómicas. Decía non me acuerdo cala que la rapaza nunha conferencia, y se iría cagando todo el tiempo, porque en esa barriga, entre esas caderas, no le cabría el paquete intestinal. O sea que imaginadevos. Bueno, eu sempre recordo ao chegar a este punto tamén a idea de que pola rúa vemos homes de distintas edades, máis novos, máis maiores, que se ve que son avós ou que son papás, empurrando o seu carrito de bebé, non? Cunha criatura. Pero eu non son capaz de ver, e outro día intentei velo, a ver se había alguna imaxe en internet desto que posimases, e puxen de todas as formas posibles, neno, o sea, unha persona de sexo masculino, empurrando un carrito de bebé, non un carrito de supermercado, outro tipo de carrito. Non existe esa imaxe en internet. O sea, pero non existe e tampouco existe na rúa. Fixadevos que hai determinado tipo de prexuizos en relación a sacar a rúa nenos con bonecas,
ou nenos con Barbie Santa, igual, non? O sea, en ese sentido, pero a sacalo simplemente empurrando un carrito, cando é unha actividade que os homes adultos fan con toda tranquilidade en este momento. Igual hai uns anos non, como decía el Fari, sería, como era, aquel, non soporto al hombre blandengue, sería un hombre blandengue, pero esta esa non pasa, non? O sea, pero nos nenos non soportamos os nenos blandengues, que vos quede claro, porque eu hasta que non vexa neniños empurrando carritos de bebé coa súa monequiña, teño claro que non soportamos os nenos blandengues. Claro, claro, porque pensamos que son gays, que son... Claro, blandengues. Que os estamos facendo homosexuais, estamos facendo blandengues. Claro. Bueno, outro conto é a publicidade, o que nos conta a publicidade, non? Na publicidade vendese un xeito de ser feminino e outro xeito de ser masculino. Case diríamos que hiper. Na publicidade están os estereotipos exacerbados. Por eso non hai fotos de nenos con carritos, porque eso non vende. Realmente hai que vender a masculinidade e a feminidade. E nos xoguetes que van dirixidos a nenos e nenas. E entonces, bueno, pues que atopamos? Pues as nenas sempre relacionadas co estético e os nenos sempre relacionados coa violencia, non? Pode haber pistolas, pode haber cousas competitivas para xogar, e iso é que nos vende a publicidade. E unha utilización da imaxe da muller, como sempre, non? É moi sexualizada, as mulleres nos cortan por partes, vedes aí que a veces somos unhas pernas, a veces somos unhas torso, unhas tetas, somos partes, porque esa é a maneira de alguma maneira de cousificarnos, non? Outra cosa que somos as mulleres na publicidade e tamén se lle traslada as nenas, somos corpos defectuosos, corpos que hai que, de alguma forma, tunear, cambiar, transformar, mellorar. Isto é a mensaxe machacona absolutamente do mundo da publicidade, non? E que se traslada ás criaturas, porque ven publicidade con nos, ven a publicidade que está no mundo adulto, de calquera produto que se venda, e tamén hai publicidade específica para as criaturas. E nesta publicidade, pues moitas veces vemos nenas hipersexualizadas, ¿no? Como están de preocupadas con ese estoxo de maquillaxe que decíamos antes, ¿no? Claro. Xa preparándoas para tal. E logo, pues, nas disfraces, por exemplo, ¿no? Disfraces de enfermerita sexy, non de médica, sino de enfermerita sexy. Isto que estades vendo aquí é unha captación de pantalla de publicidades de hai un par de anos ou 3 da firma Miu Miu, que é unha firma de alto estande, unha firma de luxo. Miu Miu e outras marcas desta categoría utilizaron nenas hipersexualizadas, posando como mulleres adultas, pero además como mulleres adultas nun contexto que nos recorda moito pois un prostíbulo de luxo, non? Bueno, os xoguetes para nenas témolos claros, non? Barbie xa falamos un pouco dela, o corpo anoréxico ten servido para a anorexia nerviosa entre as adolescentes americanas para incrementar moitísimo as taxas de... E os xoguetes para os nenos xa sabedes, todos relacionados coas cousas agresivas, co movimento. E que xogos, entonces, nos que quedaría potenciar? Ou cal sería a parte positiva? Que deberíamos intentar que xogaran as nosos nenos e nenos? Todos, o mismo, por suposto. Pois todos os xogos que sean mixtos, que permitan que xoguen os nenos e as nenas xuntos, xogos psicomotores, de saltos, carreiras, todo eso, non só para eles, sino tamén para elas. As bicis, bichedes que as nais as poñían nos nenos, pero eu creo que tamén hai que darlles as nenas. Eu son unha nena entre 4 irmás, e os meus irmás, perdona, tiñan bici e eu non, eu nunca aprendi a andar en bici. Pero non somos moi bellas. Pero, sí, claro, pero evidentemente ahora só faltaría, non? Que as nenas, mesmo na nosa xeración, xa se regalaban as nenas, non a todas, pero a bastantes. Pero o tema é que cando vamos a elixir un triciclo, mesmo unha bici, pois, en principio xa, é como, cada vez está máis diferenciado por código. Rosa ou azul. Para a nena ten que ser diferente a do neno, non? Esa é terrible, non? Despois todos os xogos tradicionales de nenas para atraer tamén os nenos a gomas, cordas, os tancos, xogos que fomentan a imaginación e a fantasía, todos eles cantos poidamos, e xogos ao aire libre, en contacto con a natureza e cos animais, non? Un capítulo aparte que queríamos pasar así, porque isto sería solamente para unha charla inteira, que serían os videoxogos. Os videoxogos en este momento son superpopulares, todos os nenos e nenas xogan nas maquinitas, a videoxogos e online, exactamente. Entonces, bueno, que nos parece a nós, polos estudios de mercado, non por nós, sino polos estudios que hai feitos, sobre todos, non? Pois
se enganchan moito máis os nenos, o 21% dos nenos afirma estar enganchado fronte a un 7% das nenas, e o 93% das nenas xogan con videoxogos non violentos fronte solamente ao 26% dos nenos que Claro, o que xogan. ocurre é que na oferta hai moi poucos xogos non violentos, os xogos que impliquen certa colaboración ou certa organización de ámbitos que non son o de guerra, matar débiles, facer sangre, todos estos rollos que, bueno, que crean, fan moita adrenalina e moito tal e que están dedicados a nos. Que ocurre? Que iso ten unhas consecuencias, porque se as nenas son expulsadas en base a estes diseños de xogar máis a menudo con este tipo de xogos, estamos lle mandando unha mensaxe de que a tecnoloxía e estas cousas, o estar online, pois non é para elas e perden ocasión de familiarizarse con estes instrumentos que hoxe en día son tan importantes. Probablemente exista unha correlación entre isto e as vocacións das nenas en relación á educación que lles damos, non só o videoxogo, sino todo isto do que estamos falando, non? O tipo de xoguetes, ao final, crean identidades e esas identidades van facer que as nenas síntanse moito máis inclinadas a facer carreiras ou estudar formacións profesionais que teñan que ver con todo ese ámbito do cuidado. E van ser, pois, médicas, enfermeiras, traballadoras sociais, todo tipo, mestras en infantil, o 90% do alumnado matriculado son mulleres, e só o 10% son homes, e xa son moitos, porque hasta fai pouco eran incluso menos. E en primaria a proporción é un pouco non tan marcada, pero tamén é altísima, a proporción de mulleres estaría en torno ao 80% e ao 20% de homes. Claro, ao contrario das enxeñerías, por exemplo. Exacto, que hai, ademais, que hai 30 anos que non se move esta proporción, porque se dixéramos, bueno, hai 30 anos, as mulleres serán entre o 25 e o 30% nas carreiras de enxeñería, pero cada ano van mellorando. Non. A cousa se mantén estable, quer dicir, que estamos facendo, sin dármonos conta, moito fincapé na inclusión das nenas no mundo rosa e dos nenos no mundo azul. E isto, ao final, ten consecuencias nas vocacións, nas inclinacións e nas decisións que vamos ter que tomar ao longo da vida. Vamos crecendo, non? Nos vamos socializando coas nosas familias, nas escolas, no grupo de pares, ou de iguais nos xogos, a través dos contos, dos videoxogos, a través dos xoguetes, e vamos incorporando a nosa identidade todos eses valores diferenciados. E vamos tomando decisións, porque a nena dice, non, quero que me compres unha Barbie. É unha decisión que toma a nena e cho pide. Ou non, eu quero quedar a xogar con non sei quen a facer tal cousa. Ou, en fin, todas estas decisións, que son decisións que parecen pequeniñas e trascendentes, ao final son un cúmulo, un saco enorme de decisións que nos van facendo que interioricemos esas distintas personalidades. E os videoxogos, por exemplo, son un elemento moi potente da masculinidade hexemónica, desa masculinidade violenta, non? En donde non hai protagonistas femeninas, por tanto, as nenas non se sinten identificadas aí, e se as hai, son unhas imaxes hipersexualizadas de mulleres de grandes tetas e mulleres espidas frente a homes que o mellor, pois, bueno, o mellor van marcando o musculito, pero desde logo tamén van marcando outro tipo de atributos, non? O sea, a muller sí está hipersexualizada e é unha campeona loitando a artes marciais, pero como a Barbie, non deixa de ser sexy. Isto é o mandato de ser sexy é fundamental. Bueno, e cando fan videoxogos para nenas, calculade que cousas fan, non? Xogos de estar embarazadas, xogos de cambiarnos de roupa ou xogos de maquillaxe. Os xogos de cociña e de do mundo doméstico, non? Exactamente. Entonces eu creo que nos pensamos que cando merquedes videoxogos para as nosas criaturas, pois que tedes que ter moito cuidado sobre que lles mercades, non? Hai unhos códigos que teñen que ver coas cores que sinalizan tamén na rúa, o verde, o vermello e o laranxa, que nos dirían, a parte das idades, non, o sistema este que se chama PEGI, Plan Europeo Game Information, que explica un pouco en cada carátula obligatoriamente dous tipos de iconas. Por unha parte a idade e tamén o color nos diría se son recomendables ou non son recomendables, e o contido. Por exemplo, aí temos se vai a fomentar a discriminación, pois seguramente non deberíamos mercalo, se hai moito sexo, moita violencia, linguaxe soez, etc. Tede cuidado sempre cos xogos que lles mercades, os videoxogos que lles mercades ás vosas criaturas. E despois, o que decía Amada, tanto nenos como nenas, hai outros videoxogos que teñen que ver con construcións ou que teñen que ver con deporte, que serían recomendables para todos, tanto para nenos como para nenas.
e desterrar os xogos violentos. Porque o tema dos xogos violentos, igual que vamos ver despois no cine, mentre falemos de contos, o problema é que normaliza que nos homes é bo ser violento. Normaliza o comportamento violento masculino, máis alá de que, evidentemente, por ver un xogo, por xogar a xogos de violencia ou por ver películas violentas ás criaturas, aos mozos e mozas, aos adultos, non vamos salir por aí pegando tiros, nin cunha katana na man, nin vamos coller un coitelo da cociña, vamos a ir por aí asesinando. Obviamente, isto non é así. A violencia ten outras causalidades que teñen que ver coa desigualdade social, que teñen que ver coa discriminación, que teñen que ver con fenómenos sociais moi complexos. Pero o que sí normalizamos é que ser violento é un atributo propio e adecuado do ser masculino. Ser masculino. E iso logo ten unha traslación ao mundo das relacións que veremos agora dentro dun momentiño, non? Vale. Das relacións entre mozos e mozas. Sí, xa vamos a ir máis rápido agora. Outro elemento socializador moi grande son os contos. Contos e películas, asimilámoslo xa, non? Sí, contos e películas e serían os personaxes dos contos tradicionais, o que vemos, non? Por reis poderosos, príncipes valentes, guerreiros audaces, policías justicieros, os femeninos, en cambio, son os pasivos que decíamos. As esposas, as princesas... Os personaxes secundarios, Si que podían prescindir. Se hai algún que sea un pouco protagonista, entonces é unha bruxa malvada. Exacto. ¿No? Madrastras perversas, princesas galácticas, neniñas medosas, e que nos levan o mismo, a reforzar, son reforzadores, como decíamos, de en eles o valor, a agresividade, a intrepidez, e en elas a sumisión, a timidez, a coquetería... Do que se trata é facermonos cargo de como estes modelos nos chegan desde a familia, desde a escola, desde os múltiples espacios de relación social, desde a televisión, desde a publicidade, desde a televisión, desde os contos, como se hubiera un gran acordo, como se hubiera un complot, ¿no? Sí. Para mandar e insistir nestas mensaxes. Vale, e nos queremos propoñervos outros contos que son posibles, non? Penso en Artur e Clementina, que é maravilloso, que o tedes que ter e disfrutalo cos vosas fillas e fillos. Mi padre se ama de casa, Xena volveuse vampira, é dicir, hai nestes momentos no mercado, afortunadamente, moitísimos contos que son igualitarios e que producen e que fomentan valores de tolerancia, de respeto, de colaboración, de equidade, exactamente, que son os que nos vos queremos propoñer. De recoñecemento da diversidade, da diversidade de todo tipo. De todo tipo, exactamente. E tamén, por exemplo, temos a mí me gusta moito este Ni un biquiño a forza, que tamén indica que as criaturas tamén poden escoller e que a mellor, se non queren picar, non deben de picar, e que ten que ver co abuso que despois imos a falar, que nos interesa comentarvos un pouco máis adiante. Vale, xa vos fomos dando algunhas cousas de propostas que para nós son importantes. Como familia, que podemos facer? Pois, desde logo, a distribución equitativa das tarefas domésticas. E do cuidado. No es el padre que ya te hice la cama, ya te fui a comprar, sino que hai que intentar un 50-50 e que cando vai a comprar non leva listita, sino que saiba tamén o papá o que fai falta. Desculpa, quería decir aí unha cuña. Sí. As tarefas domésticas tendemos a facer aquí unha reducción, tarefas que se fan no ámbito familiar. E a tarefa fundamental do ámbito familiar, aparte de todo o que son cuestións instrumentais e necesarias, como lavar, cociñar, limpar, etc., está todo o traballo de cuidado, de estar atenta, poñer atención ás necesidades dos demais, de escoitar, de xogar, como decíamos antes, con Luisa. É dicir, isto é moi importante porque unhas figuras masculina e femenina, ambas cuidadoras, son un elemento preventivo da violencia de xénero, de todas as violencias, pero da de xénero especificamente, porque non teríamos ese papá ausente que cando está é autoritario e que además non se ocupa de cuidar, co cual as criaturas de sexo masculino andan buscando cales son os seus referentes. E os referentes onde os van topando? Con ese papá que non está, pois nos videoxogos, neses contos que lle din como teñen que facer, nesas expectativas do propio grupo que lle aplaude cando é agresivo e violento e dá unhas patadas xogando ao fútbol e expulsa, non sei que, pero vence, pero mete o gol. Entón, todo isto, ao final, é moi importante para prevenir todas esas conductas que a figura masculina este en casa cuidando, que non desatenda a súa función de adulto cuidador.
Tamén decimos que eses pais teñen que asistir a reunións do cole, que estamos fartos de encontrar nas reunións Sempre mamás. un 80-20, un 80% de mamás e un 20% de papás, pois entón eu creo que tamén teñen que asumir ese protagonismo. Nas expectativas de futuro que decíamos antes, de que as nenas non valen para as ciencias e entón nos dá que nas carreiras STEM, matemáticas, químicas, enxeñerías, informática, hai moitísimas menos mulleres que homes. Outra cuña, publicouse no 2017 na revista Science, precisamente un traballo experimental con nenas e nenos, no que se lle iba preguntando ao longo do tempo, desde que entraban no preescolar con 3 anos, de distintas maneiras, non que se lle preguntara, pero nas conversas, é dicir, un experimento un pouco complexo, non? Bueno, pois as nenas, cando chegaban aos 6 anos, decían claramente, mostrando que tiñan asumido xa que elas se consideraban menos inteligentes que os nenos e, por tanto, menos capaces para ser investigadoras, para ser as cousas que habitualmente pensaríamos que, de acordo con os estereotipos, lle corresponden aos Porque nenos. eso se reforza moitísimo tamén incluso desde a Na escola. escola, claro, porque son as decimos, incapacidades aprendidas. As nenas son moi traballadoras, por eso sacan moi boas notas, e os nenos, en cambio, son listos, pero son vagos. E aquí me encantaría que te explicaras un poquinho, brevemente, porque vamos mal de tempo, por que os nenos non teñen tanto éxito na escola como as nenas. Amada, como socióloga, contanos un poquinho. Bueno, desde hai bastantes anos vense demostrando a través das análisis estadísticas como as nenas están moi por enriba dos nenos en canto ao logro escolar en primaria, secundaria e na universidade. Digamos, o que nos diferencia na universidade e na secundaria posobrigatoria sería o tipo de eleccións, precisamente. As nenas máis cara a humanidades e ciencias sociais, os nenos máis cara as STEM, ciencias, tecnoloxía e tal. E que ocorre con isto? Que en todas esas etapas, incluso nas carreiras STEM, onde hai nenas, as chicas, en proporción á súa presencia, teñen mellores resultados académicos, o que logo non se corresponde co seu éxito profesional, por certo, coa súa incorporación ao traballo e os salarios que cobran. Pero isto ven a conto de que por que os nenos fracasan? Por que os nenos teñen máis fracaso que as nenas? Non, algúns nenos teñen máis fracaso. Isto correlaciona tamén con modelos que teñen que ver coa clase social ou con grupos étnicos de referencia ou con determinado tipo de culturas. Ali onde os nenos se desenvolven en marcos culturais, onde ese modelo de masculinidade hexemónica é moi potente, ese ser macho, os nenos van percibindo no contraste coa escola que na escola que teñen Mestras, profes. Eles teñen que ser homes, por tanto, teñen que, igual que cortar simbólicamente coa nai, co feminino, teñen que cortar tamén simbólicamente coa profe. Eles non queren ser obedientes, ordenados, cuidadosos, colaborativos, senón competitivos. Exacto. Entón, todo isto leva a que ese grupo de nenos educados en ambientes de masculinidades, digamos, tradicionais, de virilidade, teña máis dificultades para aceptar todo o componente normativo que conleva a escola. Entón, normalmente van manifestando desencontro, resistencia ou revelación. O sea, ou claramente rebeldía ou polo menos resistencia. E entón, eso os vai levando poquinho a pouco, cara a non conseguir os logros académicos. Por lo tanto, eses modelos que decíamos antes de mestura entre o azul e o rosa son fundamentales na familia tamén como preventivo da falta de logro escolar masculino. Bueno, tamén vos tedes moitísimo que decir na merca de xoguetes, de contos e de roupa, que esa roupa decíamos que non sea que a nena ben noviña pois xa lleve la roupa sexy esa que nos decían que de alguma maneira as marcas nos estaban metendo, non? E que hai que decir, igual a eles son bonitiños que están. Non hai que incidir máis no bonitiño ou no guapa que está a nena, non? Sino que eles tamén son moi guapos. Exacto. E o aspecto expresivo é moi importante. E elas moi valentes, moi arriscadas. E fomentarles esa autonomía, non? Vale, e agora queremos falar un poquinho máis das cousas afectivas, vamos ir un pouco máis rápido, porque tamén aprender a afrontar na mesma familia os conflictos pacíficamente e na escola, pero, é dicir, solucionar, escoitándonos, dialogando, e non porque o mando, non? E non facer diferencias no trato, que un pouco xa fomos comentando antes. Outras masculinidades son posibles, non? E sabemos que en este momento é unha gran revolución de homes que non están contentos con ese papel que lles otorga esa masculinidade hexemónica da que nos falou tantísimo xa Amada, e hai movimentos por pais igualitarios, aí empezan a sair tamén os homes
a manifestarse en contra da violencia que se exerce contra as mulleres, e creo que estas masculinidades pois poden dar moi bons froitos. Non é o tema de hoxe, pero é moi interesante, porque claro, aquí poderíamos falar dos custos que ten o machismo, Exacto. que fai que haya moitísimos máis homes no cárcere, que haya moitos máis Que a homes que se esperanza de vida, suicidan, que a esperanza de vida sea menor. que a esperanza de vida sea menor, porque os homes, como os teñen que mostrar ese macho men, non van ao médico mellor cando deberían, e entonces non se coidan Ou como conducen máis deberían, rápido, son máis imprudentes. ou fan prácticas de risco, de Compran coches deportes, potentes. compran coches potentes. Entonces, quero dicir, toda esta masculinidade hexemónica ten un custo tamén enorme para os homes, non? Ten un custo individual, pero tamén ten un custo social. Exactamente. Porque nos custa moito todo o aparello de carcelario, de policía, sanitario e de fútbol para previr a violencia no fútbol. Todos nos custa un montón de pasta. Claro que sí. Entonces, bueno, nos interesaba eso, que centrarnos na resolución pacífica de conflictos, que se debe de aprender na escola, basicamente, pero tamén na casa temos que saber perfectamente discernir se temos un conflicto que hai que solucionar, pois que a manifestación é o que vemos, pero moitas veces hai unha historia detrás e hai unhas posibles solucións e temos que traballala sempre desde a tolerancia, desde criticar a violencia e, sobre todo, que haya unha comunicación familiar que facilite o diálogo e o debate para previr que os nosos críos, nenos e nenas, poidan ser despois abusados, Sí, aquí non? tamén sería interesante decir, enlazaría, bueno, esta transparencia xa explicamos antes, esta diapositiva, pero que a resolución pacífica de conflictos, se aplicamos a perspectiva de xénero, precisamente é moi importante, porque xustamente a perspectiva de xénero o que permite é establecer as relacións interpersoais, as amorosas, as de cuidado, as de relación, as relacións en xeral, as que teñen que ver co cuidado, na familia, na escola, coas amistades, etc., que se teñen que basear eso no respeto, non? Fundamentalmente. Pero ese respeto e esa equidade se ten que basar no que nós no libro ese que escribíamos chamábamos de 3 R's, que son a da recoñecemento. Todas as persoas, independentemente de ser homes ou mulleres, ou da nosa orientación sexual, ou da nosa idade, ou da nosa posición social, necesitamos ser recoñecidas. Ser recoñecidas significa que se recoñeza o que temos de valor. E todas as persoas somos valiosas. En ese sentido de recoñecemento non debemos facer distingos en recoñecer cousas diferentes, porque iso que nos leva é a construir eses modelos diferentes e a mancarnos, polo tanto, a construirnos como medias persoas, como persoas a medias, e a que teñamos que sufrir o impacto desa máscara, desa ortopedia, que sempre vai producir conflictos. Entre eles, pois, esos conflictos de xénero que van a aparecer na familia. E a perspectiva de xénero tamén nos di que, además dese recoñecemento, ten que haber unha reciprocidade nas relacións entre adultos e persoas novas, entre homes e mulleres, entre persoas de todo tipo. Ese recoñecemento nas relacións que ten que estar, basicamente, no mundo da familia, no mundo da escola, porque é o que estamos manexando hoxe na charla, non? Esa reciprocidade necesaria. E a redistribución, no caso da familia, pois ten que ver con esa capacidade que debemos empezar a educar nas persoas, pero que tamén temos que nós como modelo trasladar, que significa que o emprego dos recursos, a distribución dos recursos que teña a familia de todo tipo, non só os recursos económicos, sino os recursos emocionais, recursos de cuidado, teñen que ser efectivamente, teñen que circular e teñen que se redistribuir en toda a familia, que non deben ser para nada relacións asimétricas, vale? Bueno, eso un pouco son ideas así moi abstractas, si queredes, pero que informan bastante o que na resolución de conflitos e no afrontamento das relacións ten que ver con aplicar isto a perspectiva de xénero. Bueno, como vedes, aquí temos outras habitacións posibles que non levan nin o rosa nin o azul. Non sabemos se é claros, non? Un poquinho de rosa, un poquinho de azul, pero hai outras habitacións posibles, por favor. Escapemos dos estereotipos, non? Ben, queríamos ahora falar un poquinho tamén da educación afectiva, sexual, porque nos parece que hoxe a sexualidade sigue sendo un tabú e que a sexualidade nos parece que compete a toda a tribu, pero a familia e a escola teñen un papel principal. E dentro da familia creemos que para que as relacións sean fructíferas e fagan que as nosas criaturas medren en equilibrio, pois teñen que crearse un ambiente de comunicación baseado no cariño e no respecto. Calquera momento e situación pode ser bo para falar de sexo. O sexo hai que falarlles con sinceridade e en positivo, é unha cousa que está aquí para darnos placer,
pero que tamén ten que ir vinculado cos afectos. E entonces darlles unha concepción positiva da sexualidade, anunciarlles os cambios corporais que lles van a vir, pois dunha maneira, hai en este momento no mercado cantidad de libros que podemos ir a buscar á biblioteca e pouquiño a pouco lendo con eles de que falan de como é o noso corpo, hai pelis tamén que nos serviría moitísimo e ademais é moi interesante que cando estamos vendo algunha peli con eles e con elas e hai algunha escena de sexualidade a poidamos desmenuzar, a podamos comentar para que non sexa ese tabú, para que se poida falar. As nosas criaturas, desgraciadamente, ven moitísima violencia e moitísimas mortes e asesinatos constantemente, pero en cambio, a mellor o que lles tapamos é cando se bican, ou cando están facendo amor. E, entón, a mellor, non hai que facer un pouco un equilibrio, non? Entón, bueno, é interesante que anunciemos pois con tempo que vai haber unha menstruación, que vai haber uns cambios corporales, que vai a cambiar a voz dos chicos, que van a chegar os pelos nos pubis. Tamén é interesante preparar para as primeiras relacións, porque as criaturas, pois, bueno, vai a gustarlle un neno, unha nena, do seu sexo ou de outro sexo diferente, pero van a ter as primeiras experiencias e é interesantísimo que os poidan falar con nós con total normalidade. Sí, porque todas estas conversas o que van precisamente a previr esas relacións de desigualdade das que se refería Bertila cando presentou a charla. É dicir, se logo de adolescentes nos comportamos de xeito violento, de xeito agresivo, de xeito asimétrico, é dicir, hai moitos tipos de violencia, non só aquela que é física, sino a de control, por exemplo, a de sentirse nun plano superior ou de pensar que os celos son normales e que significa que te queren máis. Todas esas cousas se aprenden na casa. Se aprenden nas pelis tamén, e se aprenderon nos contos, se aprendeu xogando, pero se aprenden na casa. Na casa, porque a mellor non aproveitamos o feito, como decía Luisa, de ver unha película ou de ver calquer cosa, pois para sacar os temas e ter conversas, para conversar na mesa, para conversar na sala cando estamos vendo, acabamos de ver unha peli ou vimos un anuncio, e poñer estas ideas, bueno, en contraste e tratar de falar entre toda a familia sin autoritarismo, sin esa imposición de modelo, pero nun diálogo, nunha posición dialogante. Isto é o que vai ser realmente preventivo, non? E a sexualidade, ainda que nos parezca increíble neste mundo tan que todo está visible, todo está no escaparate, non? E que parece que todo o mundo xa sabe de todo, estamos encontrando con que precisamente agora, ao non haber realmente formación, e haber exceso de información ou de información deformada, o que nos estamos vendo é como aos problemas anteriores, non? Os medos, aquelas dificultades que tiñamos ao inicio das nosas relacións amorosas e sexuais antiguas, o sea, hai 20, 30 anos, agora lle sumamos todas aquelas que teñen que ver con esa información deformada e defectuosa que lles está chegando a través da internet. E excesiva e que non saben procesar moitas veces. E que lles chega antes de tempo. E lles chega antes de tempo, ahora vamos a comentar un poquinho eso. As relacións sexuais teñen un componente emocional que supera moito o efecto físico. O efecto físico seríamos simplemente animais. Como somos animais racionais, pois por enriba, o sexo tamén é sentimento, desexo, placer, comunicación. Entón, a parte de falarlles dos riscos do embarazo ou da posibilidade de contagiarse de algunhas infeccións, pois está tamén que temos que falar do importante que os sentimentos, o desexo, o de que non sea unha cousa simplemente física, sino que sea algo un pouquiño máis, non? Sí, porque a visión tradicional é unha visión reduccionista, non? Era unha visión coital, era unha visión heterosexual, era unha visión estigmatizadora, era unha visión onde se pon o acento no perigo, danger, non? Embarazos, enfermedades tal, e frente a esa visión reduccionista que ten que ver coa reproducción e todo eso, e co coito, pois había que abrilo, non? Pero ahora, sí, ahora está aberta, non? Está aberta, pero con unha apertura que é completamente deformante precisamente das relacións, porque non incorpora todo eso que Luis acaba de comentar, que é todo o aspecto da emoción, todo o aspecto do cuidado, todo eso que ten que ver coa autoestima, que está traballada de diferente maneira en nenos e nenas. Nas nenas teñen moi baixa autoestima e se lles di que a súa autoestima depende da beleza, como estades vendo aí agora nesa diapositiva, e a eles, en cambio, que a autoestima depende de
o grado de diferenciación que teñan respecto do feminino, é dicir, de inexpresividade, de afouteza, etcétera, co éxito profesional ou co éxito sexual. Claro. E entón, por que é necesario facer educación sexual e a familia é un ámbito idóneo? Pois moitas veces para contrarrestar a presión de grupo, porque o que vos decía, ¿no? En este momento temos o porno aí, que está moi ao acceso das criaturas, e entonces parece como que a virxinidade espesa. E entonces hai unha presión para que canto antes mellor, cantas máis conquistas mellor, Ou a probar cousas raras. a probar cousas novas. Raras, Sí. extraordinarias, que as persoas pues, podemos chegar a elas, pero despois dun percorrido, non Claro. así. Está demostrado agora que as criaturas ven o porno cando son moi novas e moito antes de que tiveran ninguna relación Claro, se real. creen que eso é o normal. Sala, que estou atragantada. Creen que eso é o normal, o que hai que facer, o que compre facer, e que se non o faz, porque as criaturas sin experiencia non distinguen, porque non teñen un contraste coa súa propia realidade. E entonces pues, interiorizan unha visión moi fantástica, moi reduccionista, moi rara. e fantástica tamén, no sentido de que se creen que todas as cousas que se fan aí na película pues son realidade. Tanto máis, cando as películas porno, por exemplo, cada vez hai máis suposto porno real, non de actores e actrices, sino de persoas normales que se filman. Pero que esas filmacións, bueno, pues non son precisamente... A Miranda Pela, a parte delas, prescinden absolutamente de toda esa componente de agarimos, de conversa, de risas, de emocional, de placer, de disfrute. Bueno, parece que é unha competición. Claro, Unha placer, competición se supón que física, sí, ¿no? pero claro, que é un placer vinculado a algo superfísico Sí. e a un tipo de relación sexual que se basa casi moi productivista, digamos, ¿no? Na cantidade e non na calidade, Claro. etc. Se nos facemos educación sexual desde a casa, pois tamén lles vamos a fornecer autoestima, porque todos os corpos valen, e en cambio están recibindo a través dos medios que os corpos teñen que ser uns corpos normativos, do que decíamos antes da Barbie, determinado, pero nos podemos contrarrestar eso, ¿no? A Barbie o del pene enorme. Exactamente, sí, para ter prácticas seguras, porque podemos decirlles que cada vez que teñan unha relación haberá que saber que consecuencias pode ter esa relación e que hai que cuidarse, ¿no? Para desfacer estereotipos, ¿no? El malote, el que ten máis conquistas, pois a mellor ese non é o máis recomendable para enamorarse del. Para previr a violencia de xénero, coas manadas, pensamos, non? Para alertar... Con todo, coas manadas digo que non son manadas, para previr a violencia de xénero, a violencia sexual. Pero sabemos que están incrementándose moitísimo nestes momentos, ¿no? Precisamente como referente de pornografía. Exactamente. Entonces, bueno, tamén creemos que hai que traballar coa violencia na rede, non? Sabedes que están nas redes desde moi noviños e moi noviñas e aí poden sufrir pois amenazas, poden sufrir acoso, control, é moi interesante que esteamos con eles, que saibamos por onde andan, que de alguna maneira pois tamén os alertemos de que detrás pode haber o sexting detrás dunha persoa que ao mellor di que da súa idade pode haber unha persoa moitísimo maior que quere pois a través de que lle manden fotografías, pois quedar aí prendido para poder despois extorsionalo. É dicir, todo este tipo de cousas que sabemos que en este momento e que ao mellor darían solamente para unha charla, pero nos queremos alertar e que nos parece que se hai un bon diálogo na familia, todos estes problemas de alguma maneira se poden prever. E claro, e o da pornografía que o comentamos, pero que nos parece que en este momento é unha cousa terrible, porque está en libre, o sea, pode acceder calquera persona, decíamos antes, non? Que moitas veces accediu a montóns de actos sexuales puramente físicos, cando ainda non tivo ningún amor, ningún desexo por outra persoa, entón iso estámose por estudiar en estes momentos os efectos destes rapaces pornonativos xa, non? E iremos vendo como é, porque moitas veces dá unha visión moi frustrante de que tens que ser un atleta sexual, de que tens que ter unhas dimensións determinadas. Moitos da pornografía, un tanto por cento elevadísimo, é moi violenta,
montan mostran a persoas en actos moi agresivos, ou Sobre todo agresivos homes con mulleres, Sí, non mulleres con bueno, ou mismo de que fantasean, eu que sei, con incestos ou con Sí, que por tu suposto, hermana, con tu hija, pederastia. tu pederastia, moi machistas, as mulleres son obxetos para gozar, nunca aparece o desexo da muller na pornografía, non? Sino que é simplemente un mero obxeto para darlle placer a él. A Entonces, bueno, pornografía mainstream, que sería a pornografía que todo o mundo consume, está gratuita, e da outra tamén é un tipo de pornografía que está ao servicio desa masculinidade hexemónica agresiva, violenta e machista. E é os gustos, pero eso, o problema é que xenera imaginarios, xenera fantasías que ao final son interiorizadas tamén polos outros suxeitos digamos, coexistentes. Entón, unha muller tamén pode chegar a pensar, e iso está xa descrito en cantidad de investigacións, por exemplo, en investigacións que se levan a cabo mesmo en Galicia, en donde as rapazas con 15, 16 anos decían, bueno, eu deixo facer porque fulanito viu moito máis porno e sabe moito máis que eu do que tal. Entón, elas deixanse someter a determinado tipo de prácticas que, ao mellor, si tuveran un momento para pensarse nesa situación, dirá, a mí isto non me gusta e non o quero facer. É dicir, ao final, manca tamén, digamos, mutila a capacidade das mulleres para deseñar as relacións sexuais que queren ter, pero tamén os homes, porque tamén se ven obrigados a representar eses papeles que están aí nesas fantasías violentas. E despois, outra cousa que tamén nos parece moi interesante para previr abusos sexuales. Para iso é importante a educación sexual, porque os abusos é unha cousa que está como moi tapada, É moi tabú tamén, pero se hai un diálogo, as criaturas poden atreverse a contalo, non? E a decirlo. Si confían nos adultos. Exactamente. Neso iba un dos vídeos que temos aí, e vamos a ver se os podemos poñer polo menos ainda que sea un, e deixamos un cuartito de hora para as preguntas. Nos gusta acabar con esta frase de Marina Mayoral que resume un pouco as diferencias entre chicos e chicas, que dice así: recordo que de pequeno xogábamos ás guerras, que as nenas tiñamos que ser enfermeiras ou raíñas, e que eu quería ser capitán, como os nenos. O pasa que do que se trata non é de que todos sexamos capitáns, claro, porque capitán solo hai un por cada X. Do que se trata é o que decíamos antes, non? De crear eses mundos non que as nenas podan ser o que queiran ser e os nenos tamén poidan ser o que queiran ser. Que non os metamos en gavetas diferentes con esas máscaras tan diferenciadas que nos fan sufrir, tanto a homes como a mulleres. Vamos a intentar compartir con vos este vídeo del abuso que nos parece moi interesante. A ver si... ¿Vese? ¿Qué pasa, Peque? Ya voy, espérate. ¿El viernes te vas a dar del cole? Venga, que la descansa. Pero sí, parece que te gusta o que no. Sí, muy bonito. Esto los comía yo. Y ahora, ¿Cómo no me has dicho nada? me lo pregunto hoy. ¿Qué pasa, Peque? Ya vas al lío, ¿eh? ¿Cómo anda? Ya no falta que me regalo, tío. Es 50. Tú me dijiste ¿A cuánto? Pues ya está. Una gavillota y se lo quito. Vale, vamos a la play. Peque, enseguida de aquí. No estás terminando aquí que la que no. No vale, Que no. Mamá, tengo que decirte una cosa. Espera. Un momentito. Hoy vas para ti y se acabó. Mamá, te tengo que decir una cosa. Espera. Un momento.
Mamá, tengo una cosa que decirte. Dime, cariño. El tío me toca. Sí, hola, buenas tardes. Mira, llamaba porque quería poner una denuncia. Ay, Dios. ¿Dónde fue? ¿Dónde fue a parar? Te desconectaches. A ver ahí. No, aquí. Espera. A ver si vos sabemos volver, que este é un galimatías. Bueno, pois este era o vídeo que teñamos previsto sobre os abusos, que son moito máis corrientes do que parece, e que si se propicia ese diálogo, que aí xa vemos na película que estaba un pouco interrompido, non? Pois pensamos que son fáciles de polo menos detectar e podemos axudar as nosas criaturas. Deixamos este último cuartiño de hora, se vos parece, rematamos aquí e esperamos as vosas preguntas. Sí que hai preguntas. Sí que habrá. Temos algunha pregunta? Se non vos poñemos algún dos outros vídeos que traíamos. Non está Óscar, escoitades? Sí, Bertila, escoito. Que non está Óscar porque tivo que ir a buscar a súa nena. Vale. Como consideredes, se hai algunha pregunta, podedes ir facendo. Primeiro as preguntas. Si, primeiras preguntas, se non vos poñemos os vídeos que tiñamos previsto e que non puxemos por culpa de que era tan complicado que tiñamos medo de quedar sin a presentación que queríamos. Sí, nos pasamos algún outro vídeo? Sí? Moi ben. Vale, pois veña. Vamos a ver, se somos quen. Vamos a ver. Tiñamos este. Vamos a compartir este, que vai sobre as expectativas. Let's talk about the dream gap. What's that? It's the gap that comes between girls and their full potential. You see, starting at age 5, girls stop believing they can be presidents, scientists, astronauts, big thinkers, engineers, CEOs, and the list goes on. Why? Because what else are we going to believe? When we are 3 times less likely to be given a science-related toy. That's sad. And when our parents are twice as likely to Google, is my son gifted? Then is my daughter gifted? That's not cool. We need to see brilliant women being brilliant and see how they got to where they are. To imagine ourselves doing what they do. But we can't do it alone. Moms, dads, brothers, and bosses. We need all of you to help. We need to close the dream gap. It's up to all of us. Vale. Tienes que cerrarlo. Cerra la ventanita arriba. Así se Cierro la ventanita. Detengo. Vale. Y ahora vuelvo aquí otra vez, a ver si son capaz. Vale. Vos poñemos outro. Hai algunha pregunta mentras? No? Animadevos. Vamos a ver.
at this. Look at this. Look at Dolly. There we go. You're a good little girl, aren't you, Sophie? Look, what does it say? Sweet dreams. Sweet dreams. Ooh, look at this, Sophie. Meow, meow, meow. I think she liked that pink dolly the best. If I were to tell you actually that Sophie is Edward, Ah, does that change anything? I maybe thought, oh, this is a little girl, so I have to give her little girl things. Hello. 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 What's this one? Oh, is that a robot? What about this? You like that one? What does this one do? Oliver. You've gone for, you could say boy toys for this Possibly, boy. basically, in my subconscious, but for me, I was just going for what was around me, but in fact my subconscious was automatically playing a trick on me that If I tell you that he is actually a girl. Really? Yes. Oh wow, that's really interesting. I suppose it's because of the stereotype. And then that changed your behaviour Yes, towards it the did. child. It did. And your And behaviour yeah, was it directed. did. 1, 2, 3. Beep, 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 beep. Do I see my robot? She's picked up the robot, the car, the puzzle game. I think she's much more physical in handling the child than the other ones have been with girls. That really astounded me because I thought that I was somebody that had a really open mind. Surprise. So I automatically went for the pink fluffy toy because it was a girl, so it was sort of stereotyping. I've always thought I was rather more open-minded than that, and I would think, these are children's toys, whatever the gender. It will make me think the next time I'm with a child, so my niece or my nephew, to make sure that I am actually being sort of fair and equal with all of them, and just giving each child the opportunity to just be whoever they are. Sí. Rosa y azul. Hay la versión en castellano de rosa y azul, es más fácil de ver. Bueno, chicas, queréis ver algo máis? Bertila, ti nos dirás. Bueno, escoitademes. Sí. Sí, bueno, a verdade é que foron 2 horas intensas. Nos fixedes un percorrido por o día a día educativo dunha cativa, dun adolescente, dunha nai, dun pai, dunha familia nai ou pai, ou avós e aboas, que non temos que esquecer que hai avós e aboas teñen un reto educando aos seus netos e netas e que tamén están aí. Indudablemente as familias temos un libro en branco que cubrir. Nos aportáchedes moitas ferramentas e reflexións para poder cubrir ese libro en branco. Antes os nenos e as nenas decían que nacían con un pan debaixo do brazo, realmente nacen con un libro en branco e é a nosa obriga como familias, como escola que ven que temos que educar, educar para unha sociedade equitativa, igualitaria e equilibrada. Falachedes tamén dos temas, entre outros, dos pensamentos suicidas. Somos testemunhas dende a nosa federación de que hai moitos nenos e nenas que a edades tempranas xa teñen pensamentos suicidas. Lo sabemos por familias que se poñen en contacto con nós. O reto está aí, a educación é moi importante e que nos sensibilicemos e concienciemos de que iso ten que ser así.
é moi importante. Moitas veces non lle damos ese valor de poder educar en conxunto, todos e todas, porque todos e todas temos que aportar. Os nenos non solamente son das familias, son futuros cidadáns e son un patrimonio da humanidade, non? E hai que consideralos como pezas claves importantes para o futuro. Repito, é un placer contar con vos. Esta non será nin a primeira nin a última. Esperemos ter moitas máis xornadas na vosa compañía. Ahora ten que ser así vía online, pero a presencialidade é moi importante e esperemos que nun futuro próximo podamos ter esas xornadas ca presencialidade e con esa afeito e calor da proximidade. Gracias tamén ás intérpretes, a Laura e a Noelia, e como non a Óscar e a Álvaro, que estiveron traballando todos estes días. Encantada de poder participar e de presentar esta charla e repito que foi un placer e un aprendizaxe moi boa. Pois para nós, moitísimas gracias por ternos convidado e nos apetece mucho máis podernos ver, porque seguramente con presencia física habería máis preguntas, porque estas tecnoloxías son moi frías e a xente non se atreve moitas veces a preguntar. E nós tamén, non ver as caras, tamén que chega un momento que tens que imaginar o público, non hai feedback, é moi frío. Eu había momentos en que estábamos falando e dicía, estará escoitando alguén, estaremos escoitando alguén, porque estábamos ao noso rollo, dice que Amada e eu levamos moitos anos facendo isto e o pasamos moi ben, ademais, falando, non? Pero, bueno, estábamos pensando un pouco, haberá alguén a outro lado, alguén... Pois sí que hai, e de feito polo grupo de WhatsApp nos estaban dicindo que boas son. Bueno, esperemos que non vos aburríramos, que fora unha cosa fluida. Sentimos que os vídeos non puderan entrar no seu momento, que era o que teñamos preparado, pero nada, foi un pouco insalvable. Cando saín, despois non podía entrar e estaba eu aquí xa amargada e Amada dándolle o rollo porque non estaba. Pasamos aí un momento tenso. As tecnoloxías para moitas de nós é algo que temos que facer. Que a veces non vai, non carga. Porque o manexo en principio tiñamolo claro, pero a veces non sabes que pasa. E non sabes que pasa e estás nerviosa porque estás en el aire. Porque se non, ainda vas facendo, pero así é máis difícil. Bueno, un placer. Esta compañeira Sonia, non sei, me deu a sensación que encendeu o micro. Querías preguntar algo? Sí. No, bueno, que no outro equipo non me foi o micro e agora cambiei, cando dixeche desde preguntas, bueno, eu agradecerlle a Bertil e a Foampas darnos esta ocasión de escoitarvos. Eu nunca tiven a oportunidade de estar con vos e con Chis, que, bueno, son unha namorada de Chis e o Comando de Igualdade, que moitísimas gracias, que, bueno, non me extraña que non haxa preguntas, porque escoitarvos bueno, de verdade, como nai e como docente, estou encantadísima de ter estas horas compartidas con vos e que moitísimas gracias, que graciñas por facernos crecer con vos na necesidade de que é necesaria unha educación de sexualidade e de educación emocional nas aulas que fai moitísima falta e que, bueno, que a ver se entre todos nos escoitan. Pero, bueno, de verdade, que sodes grandísimas e que, por favor, seguídenos axudando así e nada máis, nada máis. Moitísimas gracias, de verdade. Gracias a vos, claro que sí. Algunha outra intervención? Bueno, pois de novo, unha aperta moi grande, aínda que sexa... Igual para vos, para todas vos. Moitas gracias por escoitarnos. Igualmente. Hasta a próxima, en presencial. En presencial. Boa noite a todas. Boa noite. Boa noite.